Boas tardes. Boas tardes a todos. Vamos a comezar nun minutiño. Agradecería a todos os que estades de pé todavía que aproveitedes os espazos que temos, as cadeiras que temos libres. Insisto, nun minutiño empezamos. Último momento para ocupar os espacios libres. Hai por diante todavía varias cadeiras libres para os que estades detrás de pé. Vamos aló. Boas tardes. Por favor, os últimos que quedades de pé e sentando, se podedes. Imos comezar. Estupendo. Graciñas polo silencio. Boas tardes a todos e todas. A Asamblea de Compostela Aberta, como sabedes, hoxe retomamos a actividade de Compostela Aberta tras un mes frenético de campaña e precampaña. En primeiro lugar, douvos a benvida a todos os que estivestes na algunha asamblea anterior e a todos os que chegades a vosa primeira asamblea, dicirvos que vos agradecemos de maneira extraordinaria, como non podía ser de outra maneira, o ter acudido á chamada de hoxe de Compostela Aberta e, sin dúbida, como non podía ser de outra maneira tamén, o ter acudido á chamada de Compostela Aberta o pasado domingo. Dicíamos antes das eleccións que moitas de nós recuperáramos a fe na xente e que estaba por ver, ou tiñamos a dúbida, de se a xente tamén recuperara a fe en si mesma. Penso que os resultados do domingo, a asistencia de hoxe e durante todo o proceso da campaña, respostamos a esa pregunta, a fe, a xente recuperou a fe en si mesma e penso que é algo polo que todos podemos alegrarnos. A partir de hoxe, ou xa a partir do luns, con esas vitaminas das que falaba Martiño en varios actos, da ledicia, da dignidade recuperada, da enerxía, o que temos que facer a partir de hoxe é aplicar moita responsabilidade no que vai ser un reto extraordinario, que é o reto de gobernar esta cidade. Hoxe, como digo, continuamos con Compostela Aberta, agora xa tamén coa presencia a partir do mes que ven de xente de Compostela Aberta no Concello de Santiago. Sen máis, que aportar pola miña banda a priori, de novo, agradecer a todos a vosa asistencia e imos a explicarvos brevemente 30 segundos para contarvos cales van a ser os contidos de hoxe da Asamblea de hoxe de Compostela Aberta. En primeiro lugar, vamos a ter un bloque 1 dunha hora, como podestes ver no orde do día, que vai tratar sobre a rendición de contas con respecto á campaña, tanto os actos que tivemos, as actividades que organizamos, como o referido ao orzamento e a execución do mesmo, ingresos e gastos. Primeira hora, como digo, unha exposición que van facer Antonio e Nine e vamos a ter un tempo, obviamente, para respostar preguntas. Por lo tanto, rendición de contas, empezamos con algo fundamental para nós, que é a transparencia. En segundo lugar, e despois dun descanso de 15 minutos, imos ter xa un punto referido a algo que empeza a ser urxente, que é como imos plantexar a negociación de formación de goberno, e para elo, por un lado, imos a explicar, en primeiro lugar, como é o funcionamento técnico en canto a formación de goberno, tamén diputacións, e logo, Martiño Noriega, como ponente, o primeiro va a ser María Rozas, vai nos comentar cal é a proposición ou a visión dende a súa banda de Compostela Aberta de como temos que afrontar esas negociacións e imos falar ao respecto. Sen máis dilación, por favor, pidovos un aplauso para darlle a benvida a Nines e Antonio, que nos van a explicar o tema da campaña.
Moitas gracias. Insisto en que aquí hai 5 cadeiras baleiras. Valientes de atrás, por favor. Se queredes achegarvos para deixar espazo para a xente que quera entrar. Bueno, tócame a min, en representación do equipo de campaña, facer un breve resumo, breve obrigatoriamente, porque dada a intensidade desta campaña e dada a cantidad de actividades que, como a continuación veredes se fixo, non pode ser máis que un resumo. Ides ver, además de nomes, cifras, para cuantificar en parte todos os elementos que pusemos en xogo. Vamos a empezar primeiro, porque moitos de vos, ao mellor, non coñecedes. Imos empezar presentando o equipo que coordinou a campaña. Aquí está. Bueno, seguro que polo nome nos coñecedes e nos tedes visto, pero tamén para desudicar responsabilidades se fixera falta. Xan foi o coordenador de campaña, Xan Duro. María foi a responsable da coordinación de candidatura. Jorge Duarte foi o coordenador do programa. Miguel Penas foi o responsable de comunicación. Pepe Arias foi o representante da candidatura diante da Xunta Electoral. José María Tubío foi o noso administrador de Compostela Aberta. Florentino Balado foi o responsable de logística. Eu mesma fui a coordinadora das actividades de local. Antonio, que continuará coa presentación, foi o responsable dos cartos, da recadación. Bueno, non sei se conseguides ver desde aí atrás, pero vos lo conto. As 5 áreas de traballo que establecemos foron, por unha banda, comunicación, por outra banda, actos, unha terceira de xestión, finanzas e, por último, o local, este fantástico local que tanto xogo nos ten dado nesta campaña. Empezamos coa de comunicación. Vos explico brevemente cales foron as tarefas de cada unha destas áreas. En canto a comunicación, encargouse de atención aos medios, tanto gráficos como audiovisuais. Foron os encargados e encargadas de elaborar a imaxe corporativa e o material gráfico, tanto os cartaces que poidechedes ver, como o xornal, do que falaremos máis tarde, como os trípticos ou os banners que apareceron nas redes sociais. Tamén foron os encargados de atender as redes sociais, tanto Twitter como Facebook. Unha segunda área de traballo que foron os actos. Para facer cada acto non só chega con telo anunciado, sino que hai que preparar, hai que montar os fondos, hai que preparar logísticamente os lugares, etc. Tamén hai que facer repartos de propaganda e tamén hai que colar cartaces. E tamén hai que, unha vez feitas, tamén hai que pasear con as furgonetas para anunciar o acto. En canto a xestión, os elementos concretos de xestión son a petición de permisos para todo tipo de encontros, tanto nos locales electorais como en todos aqueles actos realizados no exterior, tanto no Toral como noutros lugares, tamén nas xestións coa Xunta Electoral e co Concello, e tamén da xestión dos apoderados e interventores. Bueno, as dúas últimas áreas de traballo. Finanzas, elaborouse un orzamento, se fixo un seguimento dos gastos e dos ingresos para cumprir con este orzamento, se ocupou de poñer en marcha e de seguir a campaña de crowdfunding e, por último, unha cousa moi importante tamén, hubo xente dedicada a solicitar aportacións e solicitar doazóns. Ben sabedes que sin finanzas tampouco poderíamos ter feito esta campaña. Por último, a área de local, que nos encargamos de organizar os actos aquí, tanto as rondas de prensa como as proxeccións, como todos os encontros ou as charlas que se realizaron. Tamén desde aquí se distribuía información, tanto trípticos como cartaces, etc. Tamén aquí se organizaron os repartos e as coladas, e tamén se fixo un traballo de atención
ao público de atención tanto a simpatizantes como a xente que viña solicitando información para saber quen éramos. En canto ás actividades realizadas, vamos a facer un antes e un despois. Un antes do 7 de maio, digamos en pre-campaña, e logo un despois do 7 de maio, cando se multiplica a nosa actividade. En canto á pre-campaña, fixemos un total de 12 encontros veciñais por todo Compostela, fixemos 8 encontros abertos no local, de distintas temáticas e con distinta tipoloxía. Fixemos tamén 15 encontros sectoriais, tanto con organizacións profesionais, con organizacións cidadás, etc. Un total de 9 roldas de prensa e incontables asistencias a todo tipo de entrevistas, tertulias, etc. Por outra banda, é neste momento cando elaboramos o fantástico xornal que podemos distribuir xa en campaña, un xornal con 28 páxinas a cor e unha tiraxe de 25.000 exemplares. Tamén, nesta altura, se elaborou a imaxe gráfica e a nosa imaxe nas redes sociais. Tamén tivemos que poñer a punto a edición do noso programa e, en función desa, elaborar os trípticos e os cartaces. Sabedes que elaboramos un díptico específico para o rural e outro xenérico e elaboramos 3 tipos de cartaces distintos. A súa vez é neste momento cando se pon en marcha este local, cando se xestiona, cando se acondiciona e cando se ten un traballo para establecer aquí a coordinación da campaña. Elaborouse tamén o vídeo de campaña Monteviso, que seguramente escoitaremos ao longo desta asamblea. E, por último, se organizou o acto de apertura de campaña no Arco de Mazarelos. Unha vez en campaña, e fixadevos que a campaña é do 7 ao 22 de maio, menos de 15 días, vou falar dos días para que vos decatedes da intensidade dos números, porque os números tamén din cousas, non? En estos 14 días fixemos 38 encontros coa veciñanza nos barrios de todo Compostela. Fixemos 8 encontros sectoriais no local, además de 3 conversas como sabedes, con Xosé Manuel Beiras, Carolina Vescansa e Yolanda Díaz. Houbo 22 encontros con asociacións profesionais, comerciais, empresariais, sociais, etc. Proxectamos, na parte de arriba, 6 documentais de distinto tipo. Convocamos a 21 repartos, 9 coladas de cartaces, houbo 9 roldas de prensa e un café de redacción. Non podería dicir aquí a cantidade de repartos de información, de buzoneo. Cando falamos antes de convocados, o digo porque hubo moita, pero moita xente que viña aquí a buscar xornais ou a buscar trípticos para repartir no seu barrio, ou para repartir na súa casa ou para repartir na súa familia. Hai unha cousa que aquí non aparece, pero tamén quero decir que entre as actividades realizadas en campaña, unha das máis importantes foi transmitir entusiasmo. E iso creo que fixemos todos. Hasta aquí esta parte vai seguir Antonio, que vos conta a parte dos apoderados, os interventores e a parte das finanzas. Boas tardes a todos e todas. Tócame empezar contando como membro da Comité de Campaña a parte do día 24, un día moi importante que recordaremos durante moitos anos. Ese día conseguimos mobilizar hasta 104 persoas, apoderados en diferentes mesas. Para que tengáis un dato, Compostela ten 112 mesas, 53 colexios, tuvimos aproximadamente 2-3 persoas por cada colexio. Entre esas persoas tamén estaban incluídas un equipo de 4 persoas, que fuimos José María, Nine, Pepe e eu mesmo, que estuvimos aquí no local intentando atender as incidencias, na parte do equipo de coordinación de campaña. E, por outro lado, estuvo Rafa, que traballou no rural, como todos sabemos, moi ben, coordinando tamén ese día as mesas do rural que estaban fora.
Tamén, por outro lado, se montou un coche que iban Martiño e María, os dos primeros candidatos, para visitar hasta 40 locais en unha xornada maratoniana que tamén tuvo un éxito absoluto, en la que decían que era casi imposible chegar a tantos locais en tan pocas horas. E foron percorrendo, visitando, ademais de atender a la prensa a las 12, 12:30 no CEGAC. Tamén fixemos un envío experimental con un éxito, bueno, pues máis ou menos parcial, por lo menos como primeiro tal, de las 100 primeras papeletas, que tamén nos sirviu para saber como iba o reconto. En concreto, contamos con a colaboración de Carlos Neira, que nos escolleu esas 20 mesas que eran significativas de Compostela e que os compañeros das mesas iban mandando para poder ter unha primeira aproximación antes que la sacara o Ministerio. Tamén fixemos, pedimos a todo o mundo, e así la verdad que se fixo con moi bo resultado e foi moi gratificante los que podíamos estar ese día no local esperando os resultados, que se fueran enviando durante o reconto os resultados por WhatsApp, con unha inundación de datos enorme que, bueno, nos permitía, polo menos, ir ter unha sensación de como se acercaba a la mesa e incluso ir anticipando ese resultado final de superar o Partido Popular. E, por último, tamén fixemos un experimento que funcionou ben, con un pouco caos, pero todos os que fuichedes apoderados e apoderadas sabedes, que foi crear un WhatsApp ao longo do día que permitiu notificar de diferentes incidencias, poder avisar a xente de los diferentes elementos que eran necesarios e que tuvo unha vida enorme. Creo que en ese día, non cheguei a contarlos, pero creo que pudimos pasar de 1.400 WhatsApp enviados en esa lista de candidatura. Tamén aviso, porque creo que esa xía nos obriga e así se comprometeu coa xente que nos permitiu que le metiéramos en ese WhatsApp, que lo daremos de baixa mañán mesmo, entendendo que era un elemento de campaña e que ten a súa vida, lo deixamos unos días para que la xente pudiera comentar os éxitos e las inquedanzas que quedaban. Posteriormente habrá outras ferramentas que pondrá Compostela Aberta a disposición de todos. E pedir disculpas porque comprometíme a facer tamén un Telegram e mandar en paralelo para los usuarios de Telegram, pero foi imposible xestionar ambos elementos simultáneamente con la agitación do día e con las dificultades que hubo. Entón, disculpas a los usuarios de Telegram que non pudimos meterles en este grupo. Pasarías a comentarvos, espero que ben de tempo, o que sería unha pequena unha exposición de lo que sería la parte de gastos e de ingresos. É moi importante en este punto comentar dúas cousas. Primeiro, estamos a 4 días da campaña, por lo tanto, todo o que vou a contar é provisional. É dicir, faltan algunos compañeros e compañeiras por entregar un talonario de ingresos, falta a lo mellor alguna computar dentro de las follas de cálculo, son datos, creemos que moi aproximados a la realidade, pero pode haber pequenas variacións que poderemos ter, pois, a lo mellor dentro de 2 meses, cando pechemos completamente lo que sería la contabilidade da campaña electoral e tengamos que presentar a los órganos competentes. Tamén unha cosa moi importante, de cara a los números que parecen moi altos, tamén comentarvos que a realidade é moi superior, porque non está contabilizado o traballo de centos de persoas, de profesionais, de xente que fixo imaxen gráfica, que fixo traballo de maquetación, traballo de montaxe de actos, traballo que tal, que se tuviéramos, bueno, por non falar de toda a colaboración que tuvimos no Comité Central, podría citar centos de elementos en que sin a colaboración das persoas esta campaña non teria sido posible, ni moito menos con este orzamento. Pero, bueno, grazas a esa colaboración desinteresada de centos de persoas, eso, gracias a esas 100 persoas podimos facer unha campaña tan exitosa e con tanta presenza. Tiñamos, además, un reto moi importante para destacar tamén en la parte de campaña e orzamentaria, que así lo contemplamos desde o primer momento o comité de campaña, que era que, a diferenza de outras organizacións, de outras candidaturas que se presentaban, nós éramos a primeira vez unha candidatura recente, e tiñamos que facer un esforzo especial para dar a coñecer quenes éramos, quenes nosos candidatos e candidato. Entón, en ese sentido, la parte de ingresos, que me corresponde aquí, o que fixemos foi, como sabedes todos, unos bonos reembolsables de 50 euros, ¿vale? Esos bonos, era la idea reembolsalos en novembro, cando se cobre la parte correspondente a la subvención do Estado por las eleccións. En este caso, con ese mecanismo conseguimos 8.350 euros. Por outro lado, fixemos bonos de menor importe, non reembolsables, de 20 e 10 euros, con los que conseguimos 2.270 euros en un caso e 1.500 euros. Por outra parte, hubo persoas que fixeran, sobre todo inicialmente, que antes de lanzar os bonos se fixeran unha chamada a
a facer ingresos directos, sobre todo aí era xente moi próxima, xente da candidatura especialmente, pero tamén xente moi próxima, e así como un traballo tamén importante de vender unha serie de gravados e materiais de campaña, basicamente gravados, e con eso chegamos a 6.600 euros, 54 persoas. Lanzamos un crowdfunding, tamén a través de la página web, en donde conseguimos, mediante el mecanismo de PayPal, 2.270 euros, y mediante el mecanismo de pago con tarxeta, directamente en cuenta, 4.340 euros. É importante decir, porque aí si tivemos un pequeno erro no inicio da campaña, que non se explicou claramente que el crowdfunding incorporaría todos os ingresos. É dicir, os ingresos que se facían automáticamente las persoas en el crowdfunding aparecían inmediatamente, los otros ingresos, según íbamos recaudando, los íbamos ingresando directamente para que contemplara a totalidade do objetivo, que eran esos 25.000 euros. O crowdfunding conseguimos acabalo os xoves, creo que a las 12 da noite, os xoves, eu creo que foi a las 12 da noite, conseguimos alcanzar o objetivo marcado de 25.000 euros. Dese objetivo é importante destacar o último, que sería que 17.030 euros foron correspondentes a doazóns non reembolsables. En a parte de gastos, fixemos, repartín en estes 8 apartados para un pouco separar e poder entender os gastos. Cada uno engloba diferentes detalles que non era posible nesa transparencia indicar con tanto detalle, que serían, e aquí sí que tengo que indicar que hai partes que están bastante aproximadas e hai algunas que non podemos coñecer. Por exemplo, o gasto da luz e da agua deste local, hasta que se nos chegue el siguiente recibo, va a ser imposible coñecelo. Son cantidades que están estimadas. En calquera caso, se estimou todos os gastos previstos e previsibles, unos ya confirmados e pagados e outros pendentes de incluso saber la cifra exacta, por lo más sencillo, la luz de este mes, lógicamente, no se coñecerá hasta dentro de 15 días. Tenemos un gasto de 2.000 euros en gastos administrativos, bancarios, constitución, el sistema de votación que se utilizó para las primarias. Aquí se están contemplando todos los gastos de Compostela Aberta desde su inicio, non só de campaña. Eran pocos gastos lo que había inicialmente, realmente lo gasto importante de campaña electoral. Tenemos un gasto de unos 4.000 euros de preparación y aluguer do local por estos 2 meses. Entendemos que foi o gasto, por lo menos personalmente, máis satisfactorio que se pode facer. Foi realmente un centro social da vida de Compostela Aberta de muitísimo interese. Temos un gasto de 3.600 euros, aquí están incluídos gasoliña, los alugueres de las furgonetas e os 4 persoas que nos botaron unha man con los coches e que se les pagou as correspondentes dietas. Temos tamén 8.000 euros, un gasto importante que corresponde a todo lo que significa, todo lo que implica impresión de dípticos, póster, cartéis, os vinilos que vedes, todo material gráfico que se tivo que imprimir en calquera dos formatos. Temos tamén 6.250 euros que corresponde a los gastos en comunicación. Aquí falamos tanto en papel como en radio, como en medios de internet. Facebook, tamén fixemos promoción, eso está incluído neste apartado. Tamén fixemos un gasto de 1.500 euros en actos principais, porque realmente el resto de los actos no tuvieron un gasto directo, excepto los incluidos, anuncios, etcétera, de otros elementos, e aquí nos referimos al lugar de la sala Capitol, nos incluímos tamén o que serían los pequenos pinchos que se deron al inicio de la campaña para a apertura deste local o el remate de campaña o propio domingo, un pequeno gasto de trasladar la famosa porta que conseguimos utilizar para o inicio de campaña e los 4 metros de porta que costou atopar un camión posible. E, por último, metería tamén unos pequenos gastos que todavía son los que están menos estimados, que son los gastos de consumibles, luz, agua, cola para pegar, etcétera, que estimamos en 600 euros, que eso puede variar un pouco máis ou menos. O caso é que al final tuvimos un gasto total estimado de 28.200 euros. Un elemento moi importante que me apetecía indicarvos, porque é tamén básico para entender la financiación e tamén incluso os resultados, é as subvencións que tivemos, como sabedes, todos os partidos políticos, cando se presentan eleccións, ten unha pequena parte de subvención por resultados. Para iso temos que ter, como mínimo, un concelleiro, en este caso sobran 9 para ese objetivo, e las cantidades que deberíamos ter que se reciben son 270 euros por concelleiro, 0,54 euros por voto. Tuvimos finalmente 16.704 votos, unos bastantes votos máis, unos cuantos votos máis de lo que aparece
aparece na página del Ministerio do Interior, que non sei por que quedou bloqueada no 98%, pero onte estuvimos en el reconto definitivo e eran 16.000, e isto daría un resultado de 11.729 euros en total. Había un apartado que, a verdade, non miráramos, especialmente, que era que había un límite para esa cantidade que inicialmente, pues, lógicamente, non era un límite que nos diera ningún medo, de que, en calquera caso, só se poden cobrar 0,11 céntimos por habitante en poboación de dereito que esté censada. Por lo tanto, según o último dato que atopei, non sei se é exacto, o límite de máximo de subvención que se pode cobrar en el Concello de Compostela serían de 1.568 e nos o superamos. E de toda esa cantidade, o que era o compromiso que temos e que é que se utilizará ese diñeiro que se cobrará en novembro aproximadamente para devolver 8.350 euros de bonos retornables que temos vendidos, ou, bueno, que ten doado. E, polo tanto, nos quedarían 2.188 euros en novembro para poder asumir el pequeno desvío que ha habido na campaña. Xa rematando, pues eso, ingresos 25.370 euros, extra de subvención 2.238, porque hai un pequeno erro aí nesa transparencia, son 50 euros menos, gastos 28.200 euros, un resultado final de 632 euros, en principio, de débeda, cando finalizáramos todo. Tengo que decir que son gastos estimados, hai compañeiros que todavía non entregaron os bonos, esos 50 euros é uno que me dieron onte mesmo, e se alguén todavía le queda algún bono por reintegrar, falo sobre todo dos compañeros da candidatura, que levaron bastantes, que por favor se acorde de liquidar definitivamente. Entendemos que a campaña en la parte financeira cumplió los objetivos, conseguimos asustarnos e era complicado, sobre todo unha vez que estamos en medio de campaña, bastante orzamento que tiñamos aprobado para non superalo e gracias á colaboración de moitísima outra xente, que moita xente que estáis aquí e outra moita que non está, se conseguiu tamén esa generosidade tamén na parte financeira que nos permitió facer unha campaña e ter presenza en toda a cidade como entendíamos que debía ter Compostela Aberta. Nada máis, moitas grazas. Moitísimas gracias, Antonio, moitísimas gracias, Nine. Comentar, Antonio, de alguma maneira, esta presentación estará colgada na web a partir de probablemente mañá e, obviamente, os gastos definitivos estarán para o disfrute ou para a visibilidade de todos en canto pechemos as contas. Estivemos dentro do tempo, temos tempo de sobra para entrar no tempo de preguntas. Se calquera de vos ten unha dúbida ao respecto, temos ata media exactamente para solventar as dúbidas, preguntas, comentarios que podades facer. Calquera que queira facer unha pregunta, basta con que levante a man ou se poña de pé, diga o seu nome e lle plante esa pregunta. Antonio e Nine estarán encantados de responderlas. Non sesades tímidos. Adiante, silencio, por favor. Con respecto ao segundo, o que podo facer en nome de Compostela Aberta, dende logo, pedirte disculpas. A verdade é que a noite electoral foi unha tolería absoluta, penso que todos somos conscientes delo, pero en todo caso, eso non disculpa, obviamente, o que a rampa non estivera. Ben é certo que, é verdade, coméntame Antonio, que o motivo de que a rampa non estivera... Floren? Xa está. Básicamente foi o tema dos cables da televisión. En todo caso, insisto, pedir disculpas nese sentido.
iso, nas disculpas non podemos remediar o que sucedeu o domingo, pero estou seguro que esta chamada de atención, que a todos nos sinta mal, por dicirlo así, ter que recibila, servirá para que nas próximas ocasións lle prestemos máis atención e resolvamos esa situación. Con respecto ao local, contesto eu tamén, a realidade é que a partir de agora o que pase con Compostela Aberta depende de nós, depende de todos os que estamos aquí e toda a xente que queira participar. Voume sair liseiramente do guión, pero o local, comentaron Antonio Nine, penso que é unha cuestión evidente, foi fundamental no proceso, non só na campaña, senón tamén como un símbolo claro da apertura, por dicirlo así, ou da orientación da xente que formaba a candidatura de Compostela Aberta. Como digo, voume sair un pouco do guión para facer unha pequena consulta. E a consulta é se credes, se pensades que deberíamos ou que indicado continuar, sesa neste local ou tal vez noutro máis modesto, xa aceitándonos os gastos que temos, e ter un local de Compostela Aberta se as contas e os locales disponibles o dispoñen. Non sei se alguén ten algunha opinión en contra, insisto, me estou saindo do guión, pero en todo caso quería saber algunha opinión. Aclarado queda, Suso, intentemos non convertir... Non, un segundiño, por favor, por favor, Uxío, por favor, Suso. Pido, por favor... Mozos, no. Uxío, por favor. Uxío, por favor. Xa está, Uxío, Suso, gracias. Non convirtamos, por favor, a asamblea nunha conversa entre dous. Pensei que ia ser tranquilo, polo menos o bloque 1, pero sabes o que nunca. É difícil que sexa así. Vamos a volver ao punto no que estábamos. Facía unha pregunta, en todo caso, saíndome, como digo, un pouco do guión. Quereríamos saber, desde Compostela Aberta, non está no orde do día, se alguén ten algo en contra de que busquemos opcións de que a Comisión de Coordinación, que a semana que ven vai ser, en todo caso, reaberta, e como sabedes, imos ter unha asamblea a semana que ven tratando os puntos, entre outras cosas, do futuro a Organización de Compostela Aberta de agora en diante, pero, por adiantar tempo, querrería saber se hai alguén que ten algún motivo ou algunha razón clara para non continuar ou intentar buscar, como digo, un espazo dentro do orzamento que teremos para continuar tendo un local disponible aberto a todos. Se ninguén di nada en contra, que por suposto podedes falar, entenderemos que temos esa posibilidade e en todo caso presentaremos as opcións se o custe en futuras asambleas. Moitas gracias pola vosa confianza. Entramos entón en preguntas. Como dicen, por favor, quen faga preguntas, se pode ser que se poña de pé, que diga o seu nome e adiante.
tema de financiamento é un tema conxunto de José María e eu, levando responsabilidades de gastos e recadación, e o tema de apoderado, un tema conxunto con Pepe Arias como representable, e tamén me toca a min a coordinación do mesmo, lo tiña anotado e se me pasou na intervención. Máis preguntas, máis comentarios? Gracias, José. Sí. Mar de pé, por favor, diso nome. Nada, eu chamo Mar. Considero que o mellor habría que mirar outro local, porque as entidades son locales, está no centro, no lugar en que, claro que é emblemático, hai moita visibilidade, pero está separado. O mellor o local máis poder. Sí, como comentaba antes, o único que pedíamos neste caso era permiso para poder iniciar a búsqueda, a chega de outros locais que estén dentro do orzamento, que está por ver tamén cal imos ter, non? Vai haber algo de cartos polo orzamento do Grupo Municipal que vai para Compostela Aberta e veremos e presentaremos as opcións que encontremos. Máis preguntas e comentarios sobre o orzamento. Antes da campaña había moita xente que non cría que fora posible facer esta campaña con estas cantidades, que non fora posible ser capaces de recadar eses 25.000 euros que buscábamos. E penso que para nós era importante explicarlo con detalle, ensinarvos as contas a todos e todas e desta maneira solventar calquera dúbida que puidera haber, non? E tamén empezar cun punto de transparencia que vai ser fundamental non só hoxe, senón ao longo dos próximos 4 anos. Se non hai máis preguntas, se non hai máis comentarios, pasaríamos ao descanso. Sí, adiante. Casi le he dicho a Javi. Vale. Resumo a pregunta, por se alguén non escoitou. Básicamente o que pregunta é, no futuro de Compostela Aberta, se vai haber unha accións de recadación que sirvan para soster a propia organización. Como digo, a semana que ven vamos a falar precisamente de organización e de futuro de Compostela Aberta na próxima asamblea. A priori sabemos que vamos a ter algúns cartos que van ver do grupo de goberno e que poderemos utilizar, entre outras cousas, para temas de local. Pero está por ver. Ata agora, chegamos ata aquí, máis aló da campaña, con medios moi modestos se foi posible, non? Non vexo porque non vai poder ser así, pero en todo caso, a partir da semana que ven entraremos neses temas, non? E falaremos de futuro, con cartos ou sen cartos, en todo caso, o que está claro, eso sí, penso que todos e todas o sabemos, e que Compostela Aberta continúa con moitísima máis enerxía, moitísima máis ilusión, moitísima máis ledicia da que tivemos ata aquí, que foi moita, pero penso que a partir de agora será máis. Non sei se temos o teu correo na lista de contactos. O que si podo dicir é que todos os eventos que nos facemos van ser, así como fixemos nos últimos meses, anunciar a través do Facebook, a través do Twitter, a través dos medios que temos e tamén a través das roldas de correo. Haberá que comprobar se o teu email está nesa rolda de correo. Rogaría que as preguntas, en todo caso, estiveran relacionadas co punto do orde do día, que é o tema financiación e campaña. Algúna outra pregunta, algún outro comentario? Estupendo. Penso que a explicación de... Uxío, por favor. Penso que a explicación de Antonio e Nine foi moi valiosa, de non darvos as gracias. A partir de mañá, insisto, estará a súa presentación accesible para todos e dentro de unhas semanas, un par de meses tal vez, teremos as contas detalladas publicadas na web con respecto á campaña electoral. Antes de rematar con este bloque, comentarvos que
o seguinte bloque empezará ás 20:45, ás 20:30, é dicir, dentro de 20 minutos, tal vez un poquinho antes, hai un evento, unha concentración na Praza do Outoral referida á continuidade, a existencia de continuidade de Planeta Furancho, que é un planeta de música galega que hai na Televisión de Galicia. Fixéronnos chegar esta invitación a participar nesta concentración, por suposto, vola traslado a todos e todas vos. Rogaríamos para o seguinte bloque, 20:45, puntualidade, dentro de... Sí, o problema é o participar na concentración. Pero podemos ao mellor parar. Vale. Madrid é breve. Vale. Ok, vamos, perfecto. Simplemente os vou pedir entón 5 ou 10 minutos para continuar. Faremos un pequeno descanso a partir da primeira intervención no seguinte punto para participar nesta concentración, e vou vos pedir simplemente un par de minutos, 5 minutos, para preparar a seguinte intervención do seguinte bloque. Alguén levanta a man por aí? Tamén ten razón. Ao final é imposible contentar a todos, eso xa o sabemos. Eso xa o sabemos. Pero, nese sentido, como digo, Non é un bloque decisivo. vamos a adiantar. En todo caso, María, por favor, podemos ir preparando a seguinte actuación? A seguinte actuación, xa falo como... A culpa de dicir actuación é que de Martiño, aí lle vou botar a culpa a él. Do evento de mitad de campaña. Vamos a ir preparando o seguinte bloque, empezaremos en 5 minutos, podedes quedar sentados, podedes sair. En calquera caso, en 5 minutos empezamos o seguinte bloque. Gracias, Bea, polo... Berrando alto, vai escampar
Vamos a continuar. Por favor, ide sentando de novo. Por favor. Imos sentando de novo, por favor. Imos sentando, por favor. Imos continuar co bloque 2 desta asamblea. Silencio, por favor. Gracias. Imos continuar co bloque 2 desta asamblea. Como sabedes, tras as eleccións hai un período que está adicado á formación de goberno. Quisemos poñer tamén como primeiro punto, como parte da primeira Asamblea de Compostela Aberta, o referido a esta cuestión. En primeiro lugar, para entender exactamente, para coñecer, para poder debatir a posteriori de como plantexar a negociación en canto a formación de goberno municipal, pensamos que era necesario ter os coñecementos básicos sobre como se forma goberno e ter esta pequena educación, por dicirlo así, ou pedagogía con respecto a esta cuestión. María Rozas, como sabedes, a número 2 da candidatura, vainos explicar cales son as cuestións técnicas, o procedimento de formación, tanto en canto ao Concello como a Deputación da Coruña. E a continuación, se estamos en tempo, as persoas que desesen poderán sair á concentración de que falábamos antes sobre Planeta Fural. Faremos esa pequena parada, se chegamos a tempo, e continuaremos con Martiño, nos comentará cal é a valoración política das eleccións e tamén compartirá connosco cal é a súa aproximación ou cal é a aproximación de Compostela Aberta en canto a como formar goberno, e poderemos debatir ao respecto. Gracias, María. Adiante, un aplauso, por favor, para María. Ola, boas tardes a todas e a todos. Como decía Javi, eu farei unha breve intervención sobre o funcionamento da Constitución do Goberno Municipal e das Deputacións, para que entre todas e todos teñamos os coñecementos técnicos para poder analizar este proceso dos próximos días. Teño que pedir primeiro desculpas pola miña presentación informática, que non é tan chula como... O primeiro que temos que saber antes da Constitución do Goberno Municipal é que, finalizado o mandato, os membros das corporacións cesantes só poden facer as súas funcións de administración ordinaria. Que quere dicir isto? Que non poden en ningún caso adoptar acordos para os que sexa necesaria unha maioría cualificada. E, por outro lado, antes da Constitución, antes do día 13 de xuño, os futuros concelleiros e concelleiras deben presentar posibles incompatibilidades e deben presentar a declaración de bens patrimoniais ante o secretario do Concello. A constitución do novo goberno municipal ten lugar 20 días despois das eleccións. No noso caso, o sábado 13 de xuño. No caso en que existan contenciosos electorais, isto adíase 40 días. Non é o caso de Santiago. O nomeamento do alcalde é o sábado, día 13. Primeiro constitúese unha mesa de idade, onde se escollerá a persoa de maior idade e a persoa de menor idade entre os presentes no acto. Esta mesa, as persoas desta mesa son as encargadas de comprobar as credenciais presentadas
ou con base ás certificacións enviadas pola Xunta Electoral. Este día procédese á elección do alcalde, co seguinte procedimento. Poden ser candidatos e candidatas á alcaldía todas as persoas que encabecen as súas correspondentes listas. Atopámonos con dúas posibilidades. Primeira, que sexa o alcalde a maioría absoluta dos votos dos concelleiros e concelleiras proclamados electos ou electas e, se non existe maioría absoluta, o alcalde será proclamado quen encabece a lista con maior número de votos, que é o caso noso, o caso de Compostela Aberta, que somos a lista de maior número de votos. Non teríamos necesidade de coalicións como pode suceder en outro tipo de administracións. Dentro dos 30 días seguintes ás eleccións municipais, despois da toma de posesión do día 13, apróbase a periodicidade das sesións do Pleno e apróbase o día no que será o primeiro pleno da nova corporación. Neste pleno é onde se presentarán os responsables das diferentes concellarías, onde se presentará tamén os cargos de tenencia de alcaldía, nomearánse as presidencias e os membros das comisións informativas do Concello de Santiago, así como aqueles representantes do Concello que estean en empresas municipais, que nos vayan representar en empresas municipais ou organismos autónomos. Aquí temos as actuais comisións que hai no Concello de Santiago. Actualmente está a Comisión de Presidencia, Réxime Interior, Facenda e Contas, a Comisión de Urbanismo, Infraestructuras, Vivenda e Medio Ambiente, a Comisión de Área Social, Cultura e Servizos, a Comisión Especial de Suxestión e Reclamacións, a Comisión Asesora do Casco Histórico e a Comisión Provincial de Saneamento e a Comisión de Escolarización. Como dicía antes, os membros que formarán parte destas comisións serán escollidos no primeiro pleno da nova corporación municipal, a finais de xuño. E estas son as empresas municipais e organismos autónomos onde teríamos unha persoa representante do Concello. Consorcio da Cidade de Santiago, Auditorio de Galicia, TUSA, Incolsa, Mercagalicia, SADE, Fundación do Refuxio de Bando, Refuxio de Animais, o Consello Asesor de Condecoracións, Uninova, Sociedade de Cursos Internacionais da Universidade de Santiago de Compostela, Fundación Galega para o Deporte, Fundación Eusenio Granel, Museo do Pobo Galego e Fundación Síndrome de Down. Aquí puxen a actual distribución en concellarías que ten o goberno municipal. Esta distribución é variable. Esta distribución, quen fai o organigrama son os gobernos municipais. Actualmente está a Concellaría de Economía, con competencias nas áreas de fomento, de promoción económica, de desenvolvemento local, mercados, matadoiro municipal, emprego e turismo. A Concellería de Facenda, con competencias nas áreas de orzamentos, de suministros e de xestión tributaria. A Concellería de Réxime Interior e Administración Pública, con competencias nas áreas de réxime interior, persoal, informática, contratación, atención cidadá, documentación e arquivo. A Concellería de Seguridade e Mobilidade, con competencias nas áreas de tráfico, da grúa, da hora, da policía, de bombeiros e de protección civil. A Concellería de Servizos Sociais, que actualmente inclúe as áreas de familia, muller, igualdade, benestar, social, maiores e deportes. Como dicía antes, estas concellerías, este organigrama é variable e cada goberno municipal pois pode facelo ou adecualo ás necesidades. A Concellería de Relacións Veciñais e Medio Rural, a Concellería de Cultura e Patrimonio, con competencias nas áreas de patrimonio histórico, Camiño de Santiago, cultura, centros socioculturais, festas e actividades recreativas e tamén normalización lingüística. E, por último, a Concellería de Educación e Xuventude, que na actualidade están na mesma Concellería.
continuación vou explicar brevemente o funcionamento da Constitución da Deputación, mas quería enseñar primeiro un cadro de cal é o resultado da Deputación de Coruña, cal é a distribución dos deputados e das deputadas. Vale, non sei se se ve ben desde ali, non se ve nada, non? Podes ampliar. Sí. Nada. Así non o vexo nin eu. De palabra. Pois espera de que... Na seguinte asamblea teremos prismáticos. Sí. Vale. A Deputación da Coruña queda composta por 13 diputados ou deputadas do Partido Popular, 13. Do Partido Socialista, 8. Do BNG, 5. Da Marea Atlántica, 3. De Compostela Aberta, un deputado provincial ou unha deputada provincial, e da Alternativa dos Veciños, outro deputado ou deputada. É dicir, 13 do PP, fronte 8, PSOE, 5 BNG, 3 Marea, un Compostela Aberta e un Agrupación Alternativa de Veciños. A Marea Atlántica ten a chave aquí, as mareas teñen a chave para a Deputación da Coruña. Non sei como salir daqui agora. A presentación, gracias. As deputacións provinciais, como sabedes, son órganos de elección indirecta. Son órganos de elección indirecta. A composición dos deputados provinciais faise pola elección dos concelleiros e concelleiras electas de todos os concellos dese partido xudicial. Para ser deputado ou deputada provincial, unha condición é ser concelleira de algún dos concellos desa provincia, dese partido xudicial. O proceso de constitución das deputacións adíase ata finais de xuño, adíase ata que se resolven todos os contenciosos electorais, que, como veíamos antes, eran 40 días despois das eleccións. E xa para rematar, os concelleiros e concelleiras dos partidos políticos, coalicións, federacións ou agrupacións que tiveran representación na Deputación deben os seus deputados ou deputadas escollendo, ademais, 3 persoas suplentes para o caso de cubrir por esa orde no caso de que existan vacantes eventuais ou algún deles deixe de ser concelleiro ou concelleira. Nada máis da miña parte. Se tendes algunha pregunta... Muchas gracias, María. Bueno, de todo o que contou María, penso que hai dúas cousas que probablemente quedastes con elas. Eu, polo menos, non sabía, non ata hoxe, uns días, polo cal pensamos que era importante comentarvos e compartir con vosco cales eran estas cuestións. Unha delas é que nos concellos non fai falta formar goberno ou ter unha maioría absoluta para poder formar unha coalición e ter maioría absoluta para poder gobernar, como pasa nas comunidades autónomas, senón que a forza máis votada, no caso de non chegar a acordos, goberna. É dicir, no noso caso, no caso de Compostela Aberta, no caso de non chegar a acordos coas forzas restantes, igualmente poderíamos gobernar en minoría de forma automática, non habería, como digo, repetición das eleccións. E a outra cuestión relevante que trataremos máis adiante que con respecto ás diputacións, gracias aos votos obtidos, teremos un representante na Deputación da Coruña. Ese representante, como comentou María, ten que ser un concelleiro ou concelleira, non é outra persoa, polo tanto, haberá unha persoa do equipo do goberno que teña parte da súa habitación relacionada ou na Deputación de A Coruña. Non sei, para continuar, non sei se empezou a concentración fora, non sei se os que estades ao fondo me podedes dicir se a concentración da que falábamos antes está a iniciarse. Está comezando. Non sei se alguén ten preguntas, algunha pregunta para María, algunha pregunta sobre estas cuestións que explicou. Se non as ten, o que vamos a facer é darnos ata a menos cuarto, é dicir, faltan 12 minutos
outra vez de forma extraordinariamente puntual para participar nesta concentración e ás 20:45, dentro de 12 minutos, teremos a segunda parte deste bloque, no cal vai intervir Martiño Noriega e teremos tempo para o debate. Polo tanto, 10 minutiños, moitas gracias, continuamos.
participamos no que se puido. Vamos, por favor, pasando e sentando, por favor. Imos comezar, por favor, imos pasando, imos sentando. A xente que está atrás de todo, agradeceríalle se poidera pechar a porta, o digo para intentar evitar que entre o ruido de fora. Perfecto. E se alguén quere pasar o pode facer pola outra porta. En canto ves a Martiño, que o vin entrar... Ah. Bueno. Imos sentando, por favor, pechamos a porta e diximos a xente que falla, que queira entrar, que entre polo outro lado. Perfecto. Gracias, moitas gracias a todos. Gracias pola paciencia. Disculpade o pequeno retraso de 5 minutos. Imos continuar con este segundo bloque. Como sabedes, o interese desta última parte da Asamblea de hoxe é, por unha banda, coñecer cal é a valoración política que fai Compostela Aberta dos resultados electorais e tamén coñecer cal é a proposta de aproximación á negociación para formar goberno. Martiño nos contará e nos falará de estas cuestións e despois teremos un rato para facer preguntas, comentarios, debatir e que todos hayamos ou que teñamos claro ao finalizar esta asamblea cal vai ser a estrategia en termos xerais, obviamente, e cales van a ser, se as hai, as liñas vermellas en canto a esa negociación, esas conversas con outras forzas políticas. Sen máis preámbulos, por favor, un aplauso para Martiño Noriega, futuro alcalde de Compostela. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, grazas por asistir de xeito masivo a esta asamblea, porque a verdade que así dá gusto, non? Cun exército así de homes e mulleres somos invencibles. A min gustaríame comenzar únicamente ou primeiramente agradecendo, aínda que xa o fixemos na noite electoral, pero para que non estaba, non? O traballo absolutamente desinteresado de todas estas semanas, de moitísimos homes e mulleres, porque creo que hai que poñelo en valor. Non só o feito de que fóramos capaces coas aportacións de financiar a campaña, de facelo de maneira completa, de non ter perdas, de incluso cando veña o retorno da subvención ter beneficios, senón todo o espazo que se xerou, o traballo de dinámica foi posible no local, na rúa, en traballos diversos, como apoderados, como interventores, gracias ao apoio de centos de homes e mulleres, non? E entonces sí que me gustaría volver a reiterarme nese agradecemento e pedir para toda esa xente pois un forte apoio. Non teño guión, así que intentarei non improvisar moito. Decir, un pouco tirando do fío da participación, que a participación a partir de agora
que foron subsanadas, evidentemente, con ilusión, con participación, con voluntarismo, pero cando estou falando de dificultades, falo de dificultades obxectivas do entorno, non? É dicir, repetíamos que non só nos enfrentábamos ao Partido Popular, sino que nos estábamos a enfrentar a poderes fácticos da cidade, a xente que non estaba interesada en que nada mudase, non? E esa xente sigue aí, e evidentemente gañamos pois o primeiro chanzo, aquel que ninguén agardaba que fixéramos, nós estábamos convencidos de que o podíamos facer, retorno na xente, pero unha vez que por pois un proxecto alternativo de políticas de fondo en marcha, evidentemente esos poderes fáticos aí. E a única maneira de ser capaces de explicar liñas políticas, de recoller propostas, de testar, de tecer rede cidadán, vai a ser se seguimos mantendo o espazo de Compostela aberta, o espazo de participación, e se estendemos este espazo de participación aos barrios, ás entidades e a todas as parroquias do Concello, non? Ese é o gran reto, entón, pois ese chamamento a ese compromiso que cada quen pode facer dentro das súas posibilidades. A vida moderna é moi complicada, hai que economizar enerxías, pero que é importante que teñamos conciencia de que non se gañou nada, aínda que gañamos todo o pasado domingo, non? Gañouse un resultado electoral, pero o importante agora, a xestión do día a día nunha institución, como levar iso aos barrios, a xente, as liñas políticas, as dificultades cas que nos imos a atopar, os acertos e erros, é fundamental facelo nun contexto de participación e de rede cidadán, non? E entón, bueno, ese chamamento. E indo un pouco máis ao concreto sobre as cuestións para abrir debate, non? E un pouco contextualizando que xa explicou técnicamente María. A ver, eu, e dando toda a información, porque eu creo que este é o sitio onde hai que dar toda a información. Eu, a día de hoxe, pola exposición mediática, pudechedes ver que non abrí ningún tipo nin de expectativa, nin de diálogo, nin eu, nin ningunha persoa dos eleitos, non? Entendíamos que o primer lugar para falar das cousas tiña que ser este. É dicir, a participación foi fundamental en Compostela Aberta para elexir a candidatura, para redactar o programa, para impulsar este proceso, e tiña que ser este o primer sitio onde empezáramos a por o marco. Evidentemente non para decidir nada en pechao hoxe, senón simplemente para abrir as posibilidades, tanto que son de conversas como de diálogos, ou cuestións incluso de cortesía, de ter unha xuntanza cos grupos políticos, programas, e que non se nos acuse de soberbio, de non querer dialogar ou de non querer falar, non? Polo tanto, eu a día de hoxe todavía non tive ninguna conversa, incluso nin informal, con Rubén Cela, nin con Paco Reyes, só tive unha conversa telefónica despois de varias chamadas, na que incluso se queixou de que non collía porque tiña o móvil colapsado con Agustín Hernández. O contido da conversa xa o dixen en algún medio, pero xe o reitero aquí, foi en principio unha conversa cordial, de colaboración e de traspaso de poderes. O traspaso de poderes lo sustancia pois, nun encontro personal que todavía non se deu, que quedamos en volver a falar esta semana despois desta asamblea, solicitar un informe a todos os responsables de área do Concello para pois pasarlle o grupo de concelleiros e concelleiras de Compostela Aberta ca situación de cada departamento, ca problemática, as obras que están iniciadas, non? Esa é a única conversa que houve, que foi de, non sei, 3-4 minutos de duración, e está pendente pois, dun encontro máis polo miúdo para pôr en marcha o que debera ser algo do que María tamén falou aquí, non? Que debe ser pois, o traspaso de a posta en coñecemento das cuestións que están en tramitación ou que están tramitadas, os feitos consumados. Non é menor isto, tedes vos que decatar de que herdamos un orzamento aprobado polo Partido Popular para o ano en 2015, herdamos moitas cuestións a ese nivel xa comprometidas ou licitadas, e entón, en ese sentido, é moi importante saber que cuestións están activadas, que cuestións non están activadas, que cuestións temos capacidade para, e eso simplemente podemos saber coa información, non? Nos vindeiros días sí que se dará esta situación. Entón, eso é a única información. Agora, o que nos entendemos que hai que facer, e que además que hai que facelo de maneira coparticipada, entendemos que estamos na obriga, como lista máis votada, de cando menos abrir unha rolda de conversas co resto das organizacións de representación na corporación. Evidentemente, se
mandato de tomar ningún tipo de decisión. Eu logo vou a dar a miña opinión persoal, porque coido que non vamos a incluso nin a oportunidade de porque seguramente non teñamos que escoller. Pero é unha opinión que hai que ter esa rolda de contactos e polo menos plantexar cal é o programa de Compostela Aberta, cales son as liñas que nos entendemos e que fomos desenvolvendo da campaña durante as 13 chaves fundamentais, programáticas, cales son un pouco as medidas forza ou cuestións que para nós son innegociables. Eu en grupo municipal que todavía non está escolleito entende que hai que abrilo e que se está agardando por iso, porque incluso xa empezou a haber insinuacións de, bueno, falta de diálogo, soberbia, etcétera, etcétera, non? Bueno, como facelo? Evidentemente, o grupo municipal, pero eu era partidario, e iso hai que debatilo aquí, de que tamén se incorporara a xente da propia coordinadora de Compostela Aberta, xente que saíra da asamblea, non? Aí fora, preguntei a Javi se el tamén tiña disponibilidade para formar parte desas conversas e pode haber outras persoas que xa participaron previamente ao que foi a configuración da candidatura electoral nas conversas que se tiveron con todas as forzas políticas cas que se falou para buscar o espazo de confluencia, non? Aí tedes que ser vos. Tamén está o tema das diputacións, que non é menor, non? Bueno, dixo María e dixo ben que temos representación na Diputación, órgano que non contábamos con ter representación, pero os resultados foron tan bons que incluso non entrando na cuestión das coalicións temos representación, ten tamén a Marea Atlántica. Eu tive estes días unha conversa con Xulio Ferreiro da Marea Atlántica, un pouco con idea de dialogar e buscar un espazo de traballo no que debe ser un organismo que nós non compartimos cal é o seu funcionamento, como é a Diputación, pero que vai a ser un organismo onde se vai a poder condicionar medidas de transparencia, investimentos no rural moi importantes para a cidade e tamén outro tipo de funcionamento, e onde a maiores a posición de Marea Atlántica e de Compostela Aberta blíndanos, por decirlo claramente, diante de posibles tentaciones de gobernos de gran coalición ou concentración tanto na cidade de Santiago como na cidade bueno, iso é algo que hai que falar. Non se pode xerar un grupo único, pero sí que conviría tamén que se opinara sobre se ve positivo establecer en colaboración coa Marea Atlántica na Diputación, manter polo menos unha posición coordinada no que ten que ver cas candidaturas de Popular. Polo tanto, a primeira cuestión sería a petición de que se autorice abrir unha rolda de conversas cos grupos municipais na corporación e tamén que se valora a posibilidade de establecer tamén un contacto formal ca Marea Atlántica de cara a coordinar espazo e enerxía no que ten que ver ca Diputación. E logo, xa por ir rematando, da Constitución, que son cuestións importantes, non? É dicir, aínda que todo o mundo pensa que xa estamos con responsabilidade de goberno, ata o día 13 non se constitúe a nova corporación. E até seguramente final de mes non se definen cales son as responsabilidades de áreas, cal é a estructura municipal, non? Digo isto porque eu creo que convén dicilo, porque eu levo polas redes recibindo esta semana xa peticións como se estiveramos en responsabilidade de goberno. Eu sei que a ilusión é moi grande, pero evidentemente as cousas hai que explicarlas á xente, non? E falando un pouco do primeiro dos plenos, Compostela Aberta non ten capacidade para condicionar o que vai a ser a celebración dese pleno. Ou pódese falar, explícome, ao mellor, se queremos facer algún tipo de encontro popular, cidadán, que reivindique, todo este proceso, non sei se nos vai a facilitar, eu creo que, na miña opinión, non se nos vai a facilitar que iso aconteza, nese pleno de Constitución, hai que buscar espazos paralelos, dinámicas paralelas, porque quen ten a competencia de convocar o pleno, determinar hora, determinar formato de acto, é o alcalde en funcións Agustín Hernández, non? E xa para rematar, algunhas cuestións, non? Tamén, como ben dixo María, non hai maioría absoluta para poder optar ao goberno municipal. En caso sairía elexido como alcalde e como goberno municipal a lista máis votada, que
por sorte, Compostela Aberta. Digo por sorte porque eso blíndanos moito tamén, e iso é importante a hora de falar co resto dos grupos da corporación, non? E ese é un pouco o formato e o contexto no que nos enfrentamos de cara ás vindeiras semanas. É dicir, definir como establecemos o diálogo, en base ao diálogo sacar unha serie de conclusións. Eu creo que non debemos ir mandataos para pechar absolutamente nada. Calquer escenario que se dé ten que ser ratificado mediante a participación ou ten que ser escolleito mediante a participación como foron escolleitos as persoas, os homens e mulleres nas primarias e o tema da diputación, non? É un pouco que nos enfrentamos nas vindeiras semanas que van a ser apaixoantes. E logo xa o que decía eu da miña opinión, ou polo menos a percepción que eu teño, é que máis alá do debate que nós poidamos abrir sobre se interesa ou non interesa ir por un goberno estable máis alá dun goberno en minoría, non percibo que ao mellor exista moito interese por que exista a posibilidade dun goberno estable, pero polo menos se obriga a nos a mediante o diálogo exploralo e facelo de maneira ou polo menos contrastar programas para ir avanzando cuestións, non? Máis que nada porque xa en medios de comunicación públicamente saese dicindo que se vai facilitar a investidura pero que non hai interese en entrar no goberno e todo o mundo asume o rol de oposición, co cal tampouco parece que vayamos a ter un horizonte moi facilitador para os vindeiros meses. As cousas hai que dicilas porque esa é a cuestión que nos podemos encontrar, non? E pouco máis. Eu creo que compre agora, se queredes, abrir turno de intervencións, de preguntas, de dúbidas, de cuestións, de propostas, e a min tócame calar. E nada, gracias por vir aquí. Como comenta Martiño, agora mesmo temos dúas cuestións en riba da mesa, non? Por unha parte, a relativa apertura de negociacións coas restantes forzas políticas e, por outro lado, tamén o como afrontar o tema diputacións. Abrimos turno de preguntas, comentarios, intervencións. Vamos a seguir a mesma dinámica que anteriormente. Se son preguntas, entendo que o tempo non fará falla recordalo. Se son intervencións, como sempre fixemos, hai un límite de 2 minutos por intervención. Vos daredes conta porque sonará un pitido de alarma cando cheguedes a eses 2 minutos e vos invitará amablemente a finalizar esa intervención. Por lo tanto, vamos simplemente pedíanme unha palabra xa por ali, penso, Jorge, verdade? Vale. Vamos a empezar e imos pedindo turno de palabra. Uxío, anotamos a pedida de palabra tamén. Perfecto. Flore, Paco. Carlos. Vale, empezamos, hai 6 persoas por ahora, vamos a empezar con esas intervencións e a continuación seguimos. Jorge. Casi podes vir aquí, Sí, perfectamente, sí. Dicide vos o nome ao inicio e a partir de aí o que queirades. Da gusto ver isto así cheo. Un placer. Mira, eu quería un pouco recordar o ADN de Compostela Aberta. Compostela Aberta é un lugar de encontro, sempre o foi, e por eso estamos todos aquí, porque fomos con generosidade, buscando sempre os puntos de acordo e non os puntos de diferencia cos demais. Cando tuvemos o encontro con todas as forzas políticas, das cales únicamente excluíramos a PSOE e o PP, falamos con todas, houbo dúas, Compromiso por Galicia e o BNG, que entenderon que non era oportuno naquel momento confluir baixo paraguas de Compostela Aberta, e o noso compromiso con eles foi a partir do 25 volveremos a falar. Estamos a partir do 25 e eu un esforzo que ten que ser un esforzo con unhas liñas vermellas moi claras. Programa, por eso creo que hai que ser generosos, buscar os puntos de acordo con programa, e desde xa eu intentaría que os distintos responsables de programa busquen eses puntos de acordo, porque as diferencias con algún dos dous partidos son mínimas, e creo que o que temos que intentar é volver a reivindicar xenerosidade, buscar puntos de acordo, e igual que queremos falar con todo o mundo, tamén queremos falar cas forzas que nos acompañan no goberno PSOE e BNG. Boa tarde
O éxito de Compostela Aberta é o primeiro éxito neto que eu pude celebrar na miña vida. Pero Esquerda Aberta ten un problemón por diante. 4 anos pasan voando. Por facer. Dediquemos todo o traballo e as cousas internas as estritamente indispensables para facer o que dixemos que íbamos a facer. Uxío, querías intervir? Podes a túa situación, se alguén non escoita, eu encargareime de... Sí, non te preocupes. Moi ben, gracias, Uxío. Vou repetir a súa pregunta por se alguén non a escoitou. En todo caso, recordo a todos os asistentes á Asamblea cal é o punto. Vamos a tratar de centrarnos solamente no punto, porque se empezamos a facer preguntas ao alcalde futuro, vai dar moito tempo, non? Entón, vamos a centrarnos. En todo caso, Uxío preguntaba como vai facilitar o acceso á accesibilidade no Concello de Compostela. Entendo que se refire ao edificio do Concello a partir da toma de goberno. A verdade é que non coñezo moi ben o edificio. É verdade, porque fun a algunha xuntanza a mancomunidade, pero non coñezo a o compromiso é, evidentemente, no momento en que teñamos aí a responsabilidade, estudar cal é a situación de accesibilidade do edificio e intentar buscar alternativas se non está garantida que ti me podes vir a visitar, polo menos unha vez ao día, Uxío. Entón, iso... Gracias por la respuesta. Por favor, continuamos. Estou convencido de que por unha legislativa ou regulamentaria a accesibilidade en todos os edificios da Corporación Municipal ten que estar garantida, sempre dentro do posible, non? Polo tanto, con seguridade, o Grupo de Goberno cumplirá coa legislación e coa regulación para garantir esa accesibilidade no caso no que non este garantida. Floren. Bueno, lo primero, como todo el mundo, darnos la enhorabuena a todos por el trabajo que hicimos en esta campaña y pre-campaña que nos ha dado estos frutos que acabamos de cosechar. Con mucho trasfondo. El tema es que a partir del día 13 nos toca gobernar, nos toca cogobernar con ellos. Y hay poco tiempo de aquí al día 13 para la toma de posesión y un poquito más para la configuración del gobierno de las delegaciones, ¿no?
que sí que es urgente empezar a tener contactos, pero ya, porque el día 13 es ahora mismo, como quien dice, y es importante saber exactamente también qué está pasando estos días. El tema de que solo se pueden tramitar cuestiones de urgencia, me consta que en algunos lugares de este concello se lo están haciendo contrataciones, que deberemos estar vigilantes y deberemos poner fin a que estas cosas que nos van a atar de futuro, del futuro de nuestro gobierno. Y por otra parte, comentaba Martiño su conversación con Xulio Ferreiro, entiendo que fue una conversación informal, pero también es algo que debemos plantearnos claramente cuál va a ser nuestro papel en la Diputación Provincial de Pontevedra, organismo que creo que, como yo, todos queremos que desaparezca, pero que nos ha tocado estar ahí. Y entiendo que aunque no seamos un grupo, bueno, provincial en este caso, vamos a compartir grupo mixto y que sería conveniente que empezásemos a tener, no ahora mismo, acuerdos de acción conjunta con Marea de la Diputación. Es algo que dejo aquí para que, si se quiere en el futuro, si lo creemos conveniente, empecemos a estudiar el tema de tener una acción conjunta en la Diputación, pues con la gente que opina de una manera similar a nosotros. Nada más, muchas gracias. Paco. Breve tamén. Unha parte do que quería dicir xa o dixo Jorge Bendito sobre o código ético e non hai máis que repinicar, pero eu creo que aquí hai moita xente, os que están no Concello e de ter unha responsabilidade moi forte, moi intensa estes días, pero iso non obvia a que haxa unha necesidade urxente, polo menos así o vexo eu, de articular unha organización local, porque isto enfría pronto. Entón, creo que temos unha coordinadora e un grupo de portavoces, non? Nas últimas asambleas se fixo. Eu creo que debía de dividir funcións e presentar, e se non calquera persoa voluntaria, unha proposta a vindeira asamblea de Compostela Aberta, porque hasta agora tiña unha dimensión que non era moito, agora multiplicouse, e creo que é urxente, e creo que se pode combinar as dúas liñas de traballo, as negociacións e o mandato. Eu, por exemplo, quero decir agora que eu creo que se debe intentar, entendín que ti ibas por aí, pero por si non, reafirmo, un goberno máis, porque teño falado con compañeros que din que non interesa. Eu creo que sí, que canta menos oposición teñamos enfrente vai ser mellor. Ti creo que tes experiencia o PSOE ali en Teo, o sea que isto non vai ser difícil, pero eu mando aquí as persoas que están na coordinadora eleta neste momento a plantexar unha proposta de organización para Compostela Aberta na vindeira asamblea. Nada máis. Recollida queda a suxerencia, de feito, penso que era algo que estaba... Recollida queda a suxerencia, como dicía, e penso que está basada no planning, por dicirlo así, ou no espírito noso da xente que está actualmente na coordinadora, plantexar un modelo de organización ou intentar plantexar como coordinarnos a partir de agora na próxima asamblea, non? Eso será a semana que ven. Penso que Carlos levantará a man tamén. Parabéns, non me quero repetir, a todas e a todos polo traballo. Un minuto para cada cousa. Sobre o Concello, as dinámicas que podan ter partidos como o PSOE, que é fundamentalmente o parceiro necesario para acadar unha estabilidade, un goberno de coalición dentro do pleno, creo que van a depender máis de fora que da propia realidade de Santiago. É algo no que nós vamos ter moi pouca ou nula marxe de manobra. Polo tanto, eu non intentaría forzar moito as cousas por aí. Sobre todo, que hai unha mensaxe clara do eleitorado de Compostela que é un castigo a esta formación política e que aqueles que foron eleitos e eleitas e aqueles que dirixen ou dirixían até hai nada a organización local do PSOE en Compostela están en entredito polos seus propios até hai nada votantes. Co cal, si entendo que hai que ofrecer diálogo, hai que escoitar e hai que falar, nin que sexa intelixente ir moito máis aló, do meu punto de vista. Hai que pensar máis nos que foron votantes do PSOE que nos que son
representantes do PSOE. Sobre a Diputación, comparto o que Flore, e vou máis aló. Eu creo que para a Deputación, non sei, isto falará e o decidirá por min, ten toda a legitimidade para facelo o Grupo Municipal, quen debe estar na Diputación, en Coruña. Pero eu creo que se precisa un perfil moi político, dunha muller ou dun home, cunha idea moi clara de cal é a situación política en Galicia, xa non falo só de Santiago. A Diputación históricamente reparte diñeiro e agora vai repartir máis coa reforma da administración, da lei da administración local. E o importante e o principal objetivo que debemos ternos na Diputación é que ese diñeiro se reparta de forma obxectiva, transparente e con criterios de equidade. E se acaso hai algún nesgo, algún desvío, que sexa para compensar as tropelías que cometeron tanto por Salvador Fernández Moreda como por o saínte Diego Calvo, polo que me conta a xente de Vello que pasou ali moitos anos, quen fixo un gasto máis equitativo na provincia foi Lendoiro. Isto vos lo dirá moita xente. Entón, ese é o noso obxectivo en canto ao compromiso e a responsabilidade coa xente que nos votou. E logo hai que aproveitar a Deputación e por eso do perfil político para non só coordinarse coa Marea Atlántica, sino que creo que debemos ofrecernos como interlocutores, como vixiantes, como colaboradores a todas as candidaturas cidadás da provincia, obtiveran ou non obtiveran representación. Porque isto comeza en Compostela, comeza en Coruña, pero vai moito máis alá, e desto que estou insinuando falaremos, se Deus quer, na próxima asamblea. Grazas. Boa tarde. Eu estou de acordo con Carlos en moitas cousas e xa non vou repetir, particularmente no que se refire á Diputación e á relación coas candidaturas veciñais. O que si penso respecto das posibles negociacións é, primeiro, o normal, pois é que a Asamblea dea un voto de confianza total a Martiño, concelleiros e concelleiras eleitos, e a máis podan ir nesa comisión porque sabemos que van facer o adecuado. Agora, creo que debemos ter en conta de que houve un voto de castigo, mas tamén, a ver como digo, que tivemos moitos votos prestados, en particular do PSOE, e que debemos intentar, eu o vexo así en plan estatístico, simplemente, e que debemos conservar eses votos tendo un talante dialogante, porque estou pensando que houve partidos, por exemplo, o sorpaso famoso, adianto, do BNG o PSOE, en que creo que non se conservaron e creo que había que facer que se vexa que temos un talante dialogante, o cual non necesariamente quere dicir, porque non depende só de nós, como xa se dixo, que sexamos capaces ou que haxa a posibilidade de facer un goberno con máis estabilidade. Entón, para iso, pois voto de confianza total aos eleitos. Alguén máis quere intervir? Contestar algunha cousa? Sí. Vamos a... Queres contestar antes? Sí, contestar un pouco a algunhas cuestións porque sí que me olvidei a medida que foron saindo o tema de preocupación polo tema de goberno en funcións que non tomen decisións estos en principio non pode, pero a información que nos chega é que se adoptaron contratos e se asinaron adxudicacións en política cultural, en determinadas cuestiones en funcións, cousa que en principio e sobre todo pondo en riba da mesa que hai un proceso de cambio de non parece moi lóxico, non? O mínimo sería que ese tipo de adxudicacións quedaran conxeladas antes de que, polo menos hasta que se configurara a nova corporación. E logo, respecto á cuestión
da Diputación, decir que non se pode configurar un grupo que a Marea Atlántica porque legalmente dúas forzas políticas como son partidos instrumentais, Marea Atlántica e Compostela Aberta, non poden formar parte do mesmo grupo, pero sí que se pode xerar sinerxias e sí que hai modelos, non? Eu concordo co que decía Carlos, non? De reparto equitativo, modelo como pode ser a Diputación de Barcelona e determinadas cuestións que se poden pôr en riba da mesa, evidentemente, polo menos porque nós non somos chave a Marea Atlántica, pero sí que podemos xerar sinerxias aí nese proceso, non? E remarcar únicamente unha cuestión, é dicir, aquí o mandato é para establecer diálogo, pero aquí non se vai pechar nada que non se decida aquí, É dicir, eu eso quero que quede claro, eu creo que nós temos... Eu creo que nós temos que amosar vontade de diálogo, contrastar programas e estudar, en todo caso, cal é a vontade do resto das forzas políticas e testala e logo plantexar aquí. Mira, aí esta situación, aí esta posibilidade, e esta. Votamos e acatamos. Eu creo que esa debe ser a cuestión. Que mogollón. Síntome como os candidatos o día do capítulo. A Socibrán Santa Marina. Sí, que me coñecedes os dos apoderados moito estive dándolle moito o Twitter, porque o Twitter o WhatsApp, como todos estivemos moi emocionados estes días. Ben, as cousas que me estivo dando voltas un pouco, estes días foi, por exemplo, onte, non sei se bichedes a Mónica Oltra falar de que o interesante é o que se vai facer e non quen o vai facer, un pouco respecto da Diputación, non? É certo que nós só temos un representante e, polo tanto, pois tampouco vamos a gobernar a Diputación, pero é interesante fixar polo menos a nosa posición, non? Que é o que queremos facer. Entón, eso, sobre todo a nivel de establecer algunhas líneas vermellas. E digo un pouco a respecto porque o pouco que eu sei das Diputacións, porque son bastante opacas, retraese, por exemplo, a unha entrevista que lle fixeron en Vía V, programa que sigo bastante porque acude aí Martiño e outros tamén, que lle fixeron a Salvador Fernández Moreda, onde o anterior presidente da Diputación do PSOE pois se xactaba de ter sido o vicepresidente de Caixa Galicia e que el asinaba ali todos o que lle pasaban de Caixa Galicia sin ningún tipo de problema, non? Entón, ante a perspectiva de que algún antigo conselleiro de Caixa Galicia volvese a ser proposto por ese partido para presidir a Diputación, eu creo que hai unha liña vermella. Eso gustaríame que Compostela Aberta non apoyase como presidente da Diputación a certo tipo de persoas. Quen tamén é importante, non? Porque todos temos un pasado, e, por exemplo, falo no caso de unha posible candidata Mar Barcón, que foi conselleira, non, de Caixa Galicia. Xa sabemos o que pasou con Caixa Galicia, Caixa que era nosa, de todos os galegos, e o que fixo en certos niveis. Sí, e logo unha persoa que depois. Iñaki, a ver, bueno, a nivel digamos, a negociación que ides a ter agora, entendo que a confianza pode ser plena. Se cadra simplemente, dado que este é un intento de facer tamén as cousas diferentes, entendo que habría que ir pensando, por exemplo, ahora falábase de que non se fará nada que non se vote, ir artellando, e isto é unha queixa que eu tiña do funcionamento ata agora de Compostela Aberta, non é unha queixa grave, ni moito menos, pero bueno, como vai ser esa votación? Porque a xuntanza que temos hoxe aquí é moi informal, quer dizer, hai xente que está, digamos que asinou o manifesto, que chegou a convocatoria dunha maneira, outra que outra, entón sí que estaría ben ir pensando, quizáis na vindeira asamblea, non? Que vais a ter un pouco de debate sobre como funciona Compostela Aberta, como será esa votación. Para mí non é tan importante como sexa, dado que entendo a dificultade de todo o proceso, o importante será como vai ser o futuro. Entón, pediría a nivel práctico desta negociación é que se faga dunha maneira diferente tamén, bueno, hoxe un bo exemplo, non hai problema, e que se comunique dunha forma diferente, porque entendo que a comunicación que faga Compostela Aberta tamén pode ser moi pedagóxica.
dado que, bueno, 4 anos dan para transformar o que dan, pero hai que dar pasos que logo non sexa fácil retroceder, o sea, que a xente se acostumbre a un situación. E entendo que este é un momento, por exemplo, clave para este tipo de debates, non? Sexa como sexa, ahora se puxeron propostas e o que sea. E logo unha petición que non sei se é un imposible, pero bueno, a min gustaríame, que se puderan dar modelos de participación, o sea, isto impón moitísimo, eu entendo que a xente que vimos aquí a falar, pois temos así un pouco de arrinque, pero dá bastante medo, e eu entendo que moita xente que está aí non se atrevería a vir aquí a falar. Entón, que de alguna forma se lle dé algunha volta, eu tamén entendo que é moi difícil, e non sempre se vai poder, a modelos de participación no que a xente se sinta máis cómoda, distintos tipos de persoas poidan intervir. Vale, non sei, que se lle dé a volta, quizás podemos falar o próximo día, coa suxerencia de que hai xente que sabe desto. O sea, non hai que inventalo todo, hai xente que sabe de como facer, facilitar a participación das persoas en contextos tan duros, porque é realmente un contexto complexo. Nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, por facer un pequeno resume e comprobar que estamos na mesma liña, entendo que por agora o que se comentou coincide un pouco co que dicía Martiño ao inicio, é dicir, elixirase un grupo de negociación que sairá da Comisión de Coordinación, que sabe que as liñas vermellas son pois programa e código ético, que non vai tomar decisión, senón que vai trasladar con apertura, con ánimo de intentar non convencer, pero sí explicarlle ao resto de grupos que non teñen por que estar na oposición ou nunha oposición dura, que poden, de alguma maneira, formar parte do goberno, con esa vontade de colaboración que sempre tivemos antes das eleccións e que vamos a seguir tendo, e que, a partir de aí, o resultado desas conversas, se hai algo que ratificar, tamén comentaba Martiño, se hai algo que ratificar, é dicir, se hai unha proposta que ratificar, pois pasará pola Asamblea. Veremos como, en canto a como facer esa ratificación, é un punto importante, se hai algo que ratificar, veremos como facelo, non? Darlle a maior formalidade posible. Eso con respecto ao tema Concello e negociación. Con respecto ao tema Diputacións, estamos un pouco eso que non era unha decisión para OSE, quero dicir, está ben que nos comenten como se forman, comenten pois cal é a situación, quen é a chave, non é o caso de Compostela Aberta, é máis Marea Atlántica, fálase de que é importante quen sean esas persoas e fálase de manter esa equidade desde o punto de vista do reparto de fondos. Non? Penso que haberá tempo nas próximas semanas ou probablemente case no próximo mes, un pouco máis adiante, de falar máis a miúdo ou máis en detalle do tema deputacións. Non gustaría, penso que o que faga falla agora mesmo tomar decisións. Todavía temos Suso, levanta alguén máis a man por aí detrás, non te beso, pero en todo caso podes falar despois de Suso. Ben, eu só pedín a palabra porque notei que había un déficit de persoas, homes ou mulleres con barba neste atril, entón para equilibralo, pois por iso pedín a palabra. Para lucir esta camisola, porque durante a campaña botei bastantes horas neste local e tentei manter un perfil baixo, un perfil estético baixo, para non asustar os votantes. Un tema que, o vexo que Floren rí, porque é un tema que teño falado con el. Por favor, Floren. É guiadiño, e Floren e eu votamos aquí moitas horas, somos prácticamente parella, de feito, aínda que me deu o desgusto de anunciar o seu casamento. Como ponto na orde... Como ponto e o das coligacións, penso que foi Paco Manrique que falou en xeral pareceronme até agora mesmo moi interesantes todas as intervencións. Comezando pola parte, creo que foi a primeira,
falando da xenerosidade que creo que é imprescindível. Agora tamén que creo que foi Paco, PSOE está nunha situación convulsa, fuches ti, non? Non? Foi, pois, todas as intervencións foron de moi alto nivel e todo o mundo ten máis ou menos barba e as barbas me confunden. É certo, entón sexan os parceiros neste momento, dada a situación do partido, que serían os parceiros aritméticamente necesarios para termos un goberno. Sí? Escoitase? Desculpade. Entón, oigo voces. Entón, que se estaba a dicer? Sí, aritméticamente serían os parceiros necesarios, pero a mellor a situación pola que está atravesando ese partido pois non os fai os máis convenientes, o que sí, como antigo militante do BNG, penso que aquí hai máis de unha persoa e non quero ollar para ninguén, pois sí que desexaría a incorporación de alguna maneira máis implicada posible dos do BNG, porque me parece unha cultura política que debería estar integrando esta corrente que, bueno, que se desatou nestas eleccións, que debería integrala para novas convocatorias de unha maneira decidida. Xa espero que, dado o perfil das persoas que entraron polo BNG, que a colaboración poida ser estable e frutífera. E, por último, sobre o tema das deputadas, bueno, non se comentou, pero supoño que damos por suposto que alguén falou do perfil político da persoa, do deputado ou deputada provincial de Compostela Aberta. Supoño que todo o mundo ten claro que as deputacións deben desaparecer, non? Entón, este punto tema do réxime do 78, pois este tema é un tema a tratar. Eu, como independentista que son, desearía que fose a través da constitución dunha república galega independente, agora que podo partillar o camiño con persoas como, por exemplo, o meu querido amigo Florentino, que ten unha idea bastante diferente sobre o asunto. Temos moito camiño que percorrer xuntos e xuntas e vámoslo seguir facendo igual. Bon, e agradecer a oportunidade que me deu Compostela Aberta de disfrutar como un anano que foi o que fixen durante os últimos 15 días aquí. Grazas, Suso. Houbo unha persoa que levantara a man. Sí, sabes o que se acerca. Nos quedan 6 minutos, polo tanto, se hai unha outra intervención, por favor, que levante a man. Bueno, antes de nada, dicir que estou moi de acordo que a intervención que fixo un rapaz por aí. Isto impón moito. Estou seguro de que hai moita xente que ten algo que dicir e que sair aquí dá un corte que flipas. Eso primeiro. E segundo, un pouco tamén poñendo voz a unha dúda que estaba tendo eu, digo, se teño eu, máis xente por aquí. Que isto da nova forma de participación democrática e demais, eu, por exemplo, non teño moita experiencia. Asambleas, estas cousas, non teño nin idea. E de repente pensei, se as cousas se van decidir aquí, se van votar aquí, cando se di aquí, parece que se refire un pouco pois, a xente presente, a quen está aquí e que vai levantar a man. Pero, bueno, aínda que poda ver as saídas a ese rollo, en plan, supoño que habrá uns protocolos e tal e cual, supoño que habrá que explicar un pouco tamén, ahora que os votantes igual estamos máis interesados. Funciona isto? Isto dos soviets que di... Isto que di Esperanza. Porque a min, por exemplo, se me ocurriu, a ver, se fose, por exemplo, como aquí, en plan, se chega aquí e se vota, que supoño que non, porque me está aquí Martiño facendo non. Se fose así, que fai que non entren aquí, non sei, 500 militantes do PP, estén aquí? Non, eso tampouco. E, bueno, eso nos queda un pouco máis claro. Igual hai que facer un pouco de rollo didáctico pos demais. Nada máis. Gracias.
non por mínimamente, non? É dicir, non falaba de que a toma de decisións teña que ser aquí presencial, senón un pouco de reivindicar o modelo que adoptamos nas primarias, na elaboración do programa, non? Que foi, pois eso, é dicir, a constitución dun CEN, e a posibilidade de votar tanto presencialmente como vía telemática, que así participou máis de 1000 homes e mulleres, non? Que son unha maneira de conciliar eso, a cuestión presencial para a xente que non utiliza novas tecnoloxías, pero tamén a cuestión vía telemática que funcionou ben. Nese senso, é verdad que hai un censo que ao mellor hai que adaptar, ou que ao mellor agora co crecimento é maior, pero habría que dar un plazo para que a xente se inscribise, e en canto ao risco, aquí o compañeiro de que garantía hai de que non cheguen 500 ao PP, non hai ningunha garantía nin aquí, nin na vía telemática, nin na presencial, os custos que che ten a democracia, que é moi fastidiada. E logo, respecto a unha cuestión, sí que hoxe quería aproveitar que estamos aquí, porque a recibir, despois de iluminación de esperanza, que é contagiosa polo que estou a ver, porque incluso se están convocando movilizacións para que as cidades non sexan comunistas, non sexan neoliberales, corruptas, tecnócratas, e dándolle negocios, amigos e amigas. Ui, é que teño un mono de mitinear, entendes? Que non... No, pero é importante que estas semanas manteñamos a calma, a ilusión, o sorriso e o diálogo, é dicir, que o ven outros, vale? Había 3 palabras pedidas, efectivamente. Por favor, Manolo Dios, se había outra persoa máis? Ou me trabuquei, mellor non había ninguén máis. Ron, moi ben, pois con esas 3 intervencións acabaremos. Por favor, preséntate a partir de... Vale, hola, eu chamome Jorge, e, bueno, eu que son moi fan de todas as asambleas, de decidir, poder popular e dos soviets e desas cousas, que, nada, quería aportar ao debate da formación do goberno municipal, simplemente que nos teñamos as nosas liñas vermellas, ao que non podemos ceder, non? Que penso que se dixo en todos os mítines, nos nosos lemas, en todos os cartazes, que é a participación cidadá, non? É sacar o goberno de Raxoi, levar aos barrios e que a xente decida, non? Eso, quen queira sumarse, eu penso que está dentro do noso proxecto, e quen non, quedarase fora e quedaremos nos nosos. Pero, bueno, nós temos un deber ca xente e penso que é o noso compromiso ca xente, non? Vale, gracias. Boa tarde. Tamén sumarme aos parabéns e a felicitármonos mutuamente entre todas e todos. Só vou decir 2 obviedades. A primeira, que temos moitos ollos pendentes de nós. Non todos son favorables. Hai ollos favorables, hai tamén ollos moi poderosos que están pendentes de nós e van a estar cada vez máis pendentes de nós. Polo tanto, debémoslo ter en conta. E a segunda idea, que tamén e que a repetimos en campaña, é que queremos gobernar para a maioría social. Queremos para todas e para todos, para o 99%. E isto debémoslo ter presente en cada momento. Moitas grazas. Ron, penso que eras ti o que levantaba a man. Eu creo que o problema non sería tanto de Compostela Aberta, é unha coña, non? Pero o meu avó e miña nai son de Mera, son de Oleiros. Eu coñezo a Gelo, cas súas virtudes e os seus defectos,
e creo que non habría ningún inconvinte, e supoño que habrá que establecer un diálogo tamén con eles, evidentemente. Sí que houve bastante conflictividade preelectoral e electoral entre a Marea e veciños, non? Porque, Gelo chegou a presentarlles a candidatura de Alternativa dos Veciños na Coruña, hai uns días antes das eleccións de blandos, hippies, non sei que, non? Entón, simplemente deixo constancia de cal é o estado das cousas, non dou unha opinión, vale? Entón, creo que sí que hai bastante conflicto e iso pode dificultar que as sinerxias sexan maiores, que non quita que Compostela Aberta pode estar en relación, evidentemente, con Gelo, que parece ser que é o que quere ser o diputado provincial ou coa persoa que ocupe, non? Eu concordo que máis alá das virtudes e defectos sí que se fixe un gran traballo en Oleiros e hai un traballo obxectivo, é dicir, cultural e tal. Pero, bueno, deixo isto porque sí que eso foi unha cuestión que me comentou Xulio Ferreiro e que eu vivín os días antes, non? Que foi o feito de que el montou a candidatura e desafiou ali a Marea e ademais non dunha maneira moi diplomática. Moi ben, pois moitas gracias a todos. Antes de rematar, pequeno resumen en 20 segundos do que falamos hoxe, que por outra banda que todos e todos esperábamos. Vais a abrir un proceso de diálogo con forzas que están no Concello de Santiago, a Comisión de Coordinación que sigue Vicente, polo menos, ata os xoves que ven, encargarase de elexir esas persoas que poidan participar, ademais das que xa están ou van estar no goberno. As liñas vermellas as temos claras, pero en todo caso son programa e son código ético, pero en todo caso haberá unha ratificación. Como ben comentou Martiño, recordamos, se hai algo con respecto á posición, se hai unha proposta por parte de algunha das forzas. Con respecto a disputacións, volveremos a falar nas próximas semanas, no futuro. Vos recordo a todos e todas, os xoves que ven teremos outra asamblea, nesta ocasión, para falar tanto do futuro de Compostela Aberta como da priorización das primeiras medidas. O compromiso por parte da falo neste caso con esa representación será traer unha primeira proposta de estructura e organización de forma que podamos falar. Queda tamén como deberes para esa coordinadora ou para a seguinte ver como facemos, se houbera que facer unha rectificación, ver se repetimos o proceso das primarias, se actualizamos ese censo e que facemos ao respecto. Como ben apunta Martiño, non sei se Martiño queres dicir algo máis para finalizar. Entón, moitísimas gracias a todos por vir hoxe, moitísimas gracias a todas. Compostela Aberta continúa con todos e con todas vos. Moitas gracias.